Os veciños do Maño volverán saír en cortexo fúnebre o sábado día 25 para despedir o entroido co enterro do Felipiño. A partir das 7 da tarde percorrerán as rúas da vila acompañados da charanga RQR e do grupo tradicional Trécola. Este ano, como, bueno, repito, como ven sendo así, pois algúns veciños e veciñas da parroquia do Maño, do Sobre, pois decidiron pois organizar de novo pois este evento que realmente é un velatorio e o que é pois todo o proceso de enterro, non, do Felipe cando acaba o entroido. Vainos acompañar unha charanga, a charanga RQR, que é a charanga de Rianxo, unha das charangas de Rianxo, e tamén a banda de gaitas Trécola. Pasada a medianoite terá lugar a queima do Felipiño, o carón da Praia dos Areos. Chegaremos e percorreremos pois, as calles máis céntricas da Pobra e visitaremos os locais, colaboradores e todas as calles e prazas da Pobra, chegando ao punto final, pois, sobre a 1:30 da mañá, entre 1 e 1:30, pois que prenderemos o lume e incineraremoslo na rampa do Pantalán da Praza de Abastos, como é habitual todos os anos ali. O Concello colabora con este evento recuperado pola veciñanza hai 8 anos, co fin de que non se perdan as tradicións.